Eu non traballei tanto a cena dos sabedores, pero en general non se mirou. Pode que algunhas igrexas, pero máis ben mosteiros, non digamos igrexas catedrais, generaron un núcleo urbano. Igrexas parroquiais, penso que non. E a estrutura que teñen todas elas ao seu redor, vamos, a ordenación do territorio ao seu redor, pois está visible, porque gran parte da paisaxe, sobre todo rural, en Galicia, se conserva, non? Simplemente, en Galicia predomina o hábitat espallado, non o hábito, hábitat nuclear. Entón, ten que ser ten que haber un motivo moi importante para que se cree un núcleo. E iso pode ser un castelo, pode ser un mosteiro, etc. Pero para crear un núcleo urbano ten que haber unha razón moi poderosa, incluso vontade política, por parte das autoridades. Non solamente reais, sino reais. Non o dixen porque non é o caso, pero noutros... Eu vivo en Ponteulla, fixen a como se formou o núcleo medieval de Ponteulla, e aí tuvo moito que ver a autoridade señorial, que era o abade dun mosteiro ali de San Xoán da Cova, co apoio do arcebispo, que de alguma maneira tiña que pedir permiso ao rei. O sea, que tamén a veces os mosteiros se creaban núcleos de población urbana, pero ten que haber unha vontade, iso non é algo así como tan automático. Por lo tanto, a igrexa de Coruxo, como a de Castrelos, como a de Benbrive, que son as tres igrexas románicas que se conservan, pois teñemos unha estrutura, digamos, espallada, rural, de periferia de Vigo, e na Edade Media igual, ao contrario, porque había, se hai 15, se conservan 3, imaginade dos, se temos 15 documentadas, se conservan 3, eso que quer decir? Eu vivo nunha zona rural ahora tamén, que había bastantes igrexas por habitantes, había bastantes igrexas por habitantes. Por lo tanto, o objetivo das igrexas rurais non era tanto atraer poboación como atender a poboación preexistente. Home, se se crea un centro urbano, pois se construye unha igrexa. E eu teño dúbida de que foi primeiro aquí en Santa María, porque a documentación non dá para máis. Se foi a igrexa ou se foi o núcleo, ou os dous ao mesmo tempo. Probablemente os dous ao mesmo tempo, no século XII. E tornando a primitiva igrexa románica de Santa María de Vigo, a que estuvemos falando máis ben aquí, da que sucedeu a igrexa románica que foi a igrexa gótica tamén desaparecida. Mais? Sí, unha dúbida que teño sempre que, como mencionado a historia de Vigo, é por que en Vigo non aparece a comisión do século XVI ninguna institución educativa, porque outras veces teñen a Casa de Gramática, Pontedeu, de Betanzos, Tui ten na Catedral de Tui unha escola, establecidos os xesuitas en varias cidades galegas e vilas. Bueno, se sabes algo de algún tipo de institución educativa no tipo do século XVI, teño buscar, gracias, Cuenta ya. Dubido. De todas maneiras, a educación estaba moi concentrada nas institucións eclesiásticas, sobre todo as escolas catedralicias. A de Santiago foi moi importante incluso para o resto da península, e algunhas cidades crearon escolas, digamos, non eclesiásticas, non laicas, etc., pero moi ao final da Edade Media. Eso era así, es decir, non había unha educación ni pública, e a que existía estaba destinada a formar clérigos, non? Entón, de todas as maneiras, nas cidades aparece unha intelectualidade laica, non? O caso Martín Codas é evidente, calquera sabe. Bueno, a la gracia de que foi bautizado como a min San Martín de Colla, ou allá, por min, non por ele. Pero, de todas as maneiras, claro, esos notarios, esos intelectuales laicos dos que escribiu meu amigo, xa difunto Jacques Le Goff,
pois se hai algo, se podía transmitir os seus conhecimentos, era un xeito individual, non un xeito institucional a través de escola. O monopolio da cultura na época medieval por parte de igrexas pois foi moi claro, rompeuse algo ao final da Edade Media, pero nas cidades importantes. Vigo, penso que, ni siquiera Santiago, teño noticia, ata a formación da universidade, moi a finales do século XV, que tuvo unha iniciativa privada, e logo a iniciativa de Fonseca, que foi a que foi adiante xa a principio do século XVI. Pero estamos nos ponendo moi ao final da Edade Media. Sí, bueno, sinto, porque nunha hora non se pode detallar moito, non? Entón, vou a ver se me xa claro iso. A muralla que se atopou os 10 metros do que creo que é o muro da cidade que se atopou no ano 10, ali na Rúa Oliva, perto da catedral, eu creo que se queremos combinar eso con datos escritos que temos, tiña que ser o século XIV, eso para empezar. Logo, me refería a esa cando decía que me parecía estreito o ancho do muro, ainda que nunha foto non se distingue ben, que pode ser unhos 70 ou así, ou se cadra 80 centímetros, ou 60, entre 60 e 80 centímetros. Da muralla medieval non falei, perdón, da muralla moderna non falei, non dixe máis que se formou no século XVII e que, bueno, quedan algúns restos no castro, non? E non sei se queda algo do baluarte de San Sebastián, sí, me parece que sí tamén, pero bueno, esas son obras de ingenieros, de arquitectos, ingeniería, non? Importante, e desde logo, como había cañóns, non eran aquelas bombardas pequenas da Baixa Edade Media, pois claro, eran construccións moi potentes, moi fortes. Non? Todo o que dicen foi sobre a muralla, que non a datei, porque non é nada fácil de datar, salvo que atope unha moeda ou algún elemento arqueolóxico que lle permita facelo. Como non hai memoria desa excavación, non podería decir máis. Pero si é certo o que dice, desde o punto de vista documental, falo de documentos escritos, tería que ser do século XIV. Non daría eu muralla perfeita ou muralla antiga anterior ao século XIV. Bueno, moitas gracias pola atención e ata a próxima vez que veña Carlos aquí a falarme de máis cousas. Que moito gracias.